Pois vou vos ler un texto de Sempre en Galiza, de Alfonso Castelao. Quero iniciar esta tarefa cunha profesión de fe, intuición de glorias futuras, non basada, certamente, en feitos recopilados. Eu renego da historia de Galiza, porque o pasado só nos deixou desilusións de vida e nin tan sequera sabemos cal foi o seu mellor propósito. O milagre da existencia diferenciada de Galiza, a través de tantos erros e miserias históricas, proba que do chan galego xurde unha enerxía incoercible capaz de facernos inmortais. Eu, polo tanto, confío na soberanía natural de Galiza, que só agarda por unha rexia vontade colectiva para facerse respetar. A nosa autonomía moral é insobornable e intransferible, e día virá en que sexa proclamada vitoriosamente. E claro está que renego do pasado, porque o feito diferencial de Galiza xa supera na conciencia e na vontade política dos galegos de hoxe a todos os feitos rexistrados na súa historia. Eu só confío no poder máxico da terra e no porvir que presentimos a través da nosa fe.